O Concello de Vilagarcía celebrará este setembro a terceira edición da Semana da Muller, un programa cultural que pon en valor o papel das mulleres nas disciplinas culturais. A edición deste ano centrarase nas cómicas e no humor. Encuadradas dentro da actividade organizada pola Área de Igualdade, Muller e Cultura, que este ano, pois, ademais de potenciar e poñer en valor unha vez máis e visibilizar aínda máis o papel da muller na arte e na cultura, pois este ano, ademais, queríamos darlle un toque máis lúdico, máis divertido, e centrouse particularmente no humor, a muller e a cultura e o humor. A Semana Cultural deste ano busca dar visibilidade ás mulleres cómicas, artistas que se dedican a unha disciplina onde aínda non reciben o recoñecemento que merecen. Este ano quixémolo centrar na relación que existe entre as mulleres e o mundo do humor, as mulleres cómicas. É certo que cando falamos do mundo do humor sempre nos veñen á cabeza pois grandes cómicos. E, sen embargo, as mulleres seguen sendo as grandes invisibilizadas. As xornadas comezarán o día 16 no auditorio, co faladoiro Muller e Humor na Escena, no que participarán a periodista Diana López, a directora María Ernesto e a actriz Isabel Risco, e a continuación terá lugar o monólogo da actriz Clara Gallo. O venres 17, no Salón García, realizarase un espectáculo de monólogos. Un espectáculo cómico feminino de micro aberto. Será en directo e contará con 3 cómicas que cada unha fará o seu monólogo. As cómicas son Arantxa Creus, Yasmina Buín e Antía Costas. A programación continuará o sábado 18 cun obradoiro de narración oral impartido por Paula Carballeira e pecharase o día 24 cunha obra de teatro. A obra titúlase 12 uvas, 2 mulleres e unha oliva. Teatro cómico a cargo da compañía Olivas Negras, escrita e dirixida por Marián Bañobre e interpretada por Sonsoles Cordón e Cecilia Vázquez. Todas as actividades son de balde ata que se complete o límite de ocupación. No caso do espectáculo de cómicas e do obradoiro de narración requirirase inscrición previa.